Rematou o inverno, chegou a primavera e con ela unha cita obligada que xa é un clásico da Mariña lucense. Son 20 anos xa do mercado de primavera do Valadouro. Que implica para Valadouro este tipo de festas? Bueno, implica unha diversión para os novos, un recordatorio de como eran antiguamente os mercados. O ano que ven, pois, a ver se logramos que seña de interés turístico galego. Un aliciente, mas unha obligación para seguir mellorando todos os anos. Non hai máis que velos, a xente pon traxe de antes, implícase botar aquí todo o día. Pois mira, desde as 10 da mañá xa están abertos diferentes postos de artesanía, así que a xente pode pasear por todas as rúas, en todas vai a topar algo. Artesáns, toqueiro, fiado, cestería, asociacións que fan baile tradicional, charangas, pasarrúas, temos concerto da mediodía, concerto de noite. E ademais pola tarde para os máis pequenos e para a familia hai títeres, hai paseos en poni e cabalo, para pasar o día inteiro. Para acordarme un pouco dos recuerdos dos meus abuelos, de antepasados, pois gústame unha vez ao ano facer isto. Por que non nos fala un pouquiño do que nos leva posto hoxe? Bueno, uns pantalóns de pana, que era o que se levaba antiguamente, un chaleco, o reloj como levaban os antigos tamén. Pois mira, nos recomendamos vir coa vestimenta tradicional. Falda made in feito na casa tamén. Mandilón, toquilla e camisa de época. Bueno, porque é unha cousa que se facía de sempre, gústame guardar a tradición. Hombre, a verdade é recordar o pasado, porque eu sí que puxen tocas cando era chaval, iba á escuela. Pois a Madolar é a asociación cultural aquí do Concello do Valadouro e tratamos de manter vivas as nosas tradicións. Para saber quen somos, temos que saber de onde vimos. E o folclore e a tradición é algo fundamental. Eu son dunha zona rural, dunha zona de aldea, meus avós eran agricultores. Este mandil que traigo hoxe posto encima utilizaron unhas tías de miña nai. É unha prenda que gardo con moito agarimo delas. Temos un grupo de iniciación, un grupo de pequenos, un grupo de medianos e despois un grupo de adultos. Hai canteira. Hai futuro no Valadouro? Hai futuro no Valadouro. Aprendín dos vellos ferreiros o oficio e gústame que a xente de ahora vexa como se facían as cousas. Antonio, por favor, tóquenos unha melodía. Vamos a ver, aquí isto non é moi fácil, Só polo cariño e amor co que a xente do Valadouro trata as súas tradicións paga a pena vir ata aquí en calquera época do ano, pero especialmente en primavera.